Un aplauso pechado rompeu o silencio co que se lembrou a memoria do conselleiro de Facenda Valeriano Martínez, que faleceu onte repentinamente. Os membros do goberno galego con Alberto Núñez Feijóo á cabeza e moitos traballadores da administración galega sumáronse á homenaxe. As bandeiras ondean a media asta e decretouse loito oficial en Galicia. Saudos, boas tardes. Serán 3 días de loito oficial. Na práctica, suspéndese a axenda oficial dos membros da Xunta de Galicia. Tamén se suspenderon as sesións no Parlamento esta mañá e é que Valeriano Martínez foi deputado en 2 legislaturas. Imos ata San Caetano. Lois. Consello da Xunta anómalo deste xoves aquí en San Caetano. Sevi únicamente 2 decretos a destacar. Un, o que decreta eses 3 días de loito oficial na comunidade autónoma ata as 12 da noite do sábado, e un segundo decreto no que se delegan os despachos da Consellería de Facenda e Administración Pública no vicepresidente primeiro da Xunta, en Alfonso Rueda, no entanto de que se nomee a persoa que suceda a Valeriano Martínez. Como decías, neste lugar, este mediodía, todos os membros da Xunta de Galicia e varios centos de funcionarios da Administración Autonómica protagonizaron un minuto de silencio en memoria do conselleiro finado, en memoria de Valeriano Martínez. Grazas, Lois. En outros temas xa perdemos a conta dos récords que marca o prezo da luz e non deixa de facelo. Mañá, venres, afrontaremos o seu custo co segundo maior rexistro da historia en España. O prezo medio do megawatt hora será no mercado maiorista de 229 euros. Custa ver algo bo nesa luz en máximos e no feito de que o prezo do gas tamén estea disparado, pero ollo porque esa tormenta perfecta pode ser unha oportunidade para a comarca de Ferrolterra. Reganosa, de feito, está en niveis récord de actividade e nas Pontes Endesa tamén experta. Están volvendo a comprar carbón. Mariola. Si esta térmica das Pontes xa comezou a prepararse por se fose necesario volver reactivar a central. Foi a pedimento da operadora Rede Eléctrica Española, que depende do Executivo, e polo que xa comezou a mercar carbón. Na práctica supón unha marcha atrás nos plans de transición enerxética do Goberno Central, que prevían que posiblemente a finais de ano se pechara definitivamente esta planta. E o Consello de Ministros extraordinario de hoxe aprobou os presupostos pro ano que ven, que van ser os que contemplen un maior gasto para as arcas públicas de toda a historia. As contas presentounas a ministra de Facenda, pero antes o presidente Pedro Sánchez e a vicepresidenta Yolanda Díaz escenificaron o acordo de PSOE e Podemos sobre estes presupostos. Os dous socios de goberno confían nun aumento da recadación para poder pagar ese gasto social en aumento e tamén na chegada de máis de 27.000 millóns adicionais dos fondos europeos. Pois valía a suba do gasto social, quedan fora destes presupostos 2 compromisos do goberno de coalición moi vencellados ás familias. Non van ampliar os permisos por ter fillos, nin van dar o cheque bebé. Falamos con expertos sobre este punto e, en xeral, sobre as medidas para fomentar a natalidade. Eles insisten en que fan falla políticas de emprego pros máis novos. A política de natalidade é aquela que traballa a prol dun crecemento económico, dun desenvolvemento económico coa inserción laboral da xente máis nova. E a anunciada terceira dose de reforzo na vacina da COVID en maiores de 65 vai servir para conseguir unha maior inmunidade fronte á infección, sobre todo neste grupo de idade que son os de maior risco, xa que a súa protección vai diminuindo co paso dos meses. Estes grupos de edad que son os primeiros que se vacinaron e, por lo tanto, dos que temos máis información, diminúe a capacidade de protección fronte á infección e, por lo tanto, fronte á transmisión do virus, e segundo, seguen sendo o colectivo de poboación de maior risco de complicación no caso de infectarse. E coa Ponte do Pilar xa a volta da esquina e a previsión de sol e temperaturas altas, moitos establecementos das Rías Baixas colgaron o cartel de completo. Hotéis, bares e restaurantes prepáranse para recibir sobre todo turistas nacionais e tamén galegos. Agardan prolongar así estes días os bons números deste verán. Despois de meses complicados, o sector turístico galego reactívase. A previsión que temos é entre un 80 e un 95% de ocupación. Si ben é certo que vai haber establecementos que colguen o cartel de completo. Son unas fechas que son muy propicias para trabajar tanto los particulares que vienen a disfrutar de estos días de vacaciones como grupos organizados que vienen desde toda España a disfrutar del puente del marisco, de la gastronomía gallega y del destino San Xenxo, que por supuesto es conocido a nivel nacional. E a piques de colleres a ponte festivo, os estudantes apuran as noites de marcha nas cidades. A troula é case a de sempre, pero sorprende a nova moda que invade as noites. Aí a teñen.
collen os colchóns dos seus cuartos e saen con eles para tirarse, por exemplo, polas escaleiras do seu edificio ou simplemente para deitarse neles en plena rúa. Outras cousas cambian menos. Volvimos ver aglomeracións nas zonas de marcha, en ocasións sen respetar as medidas de seguridade. E volvemos hoxe a falar da Manada, o grupo condenado por violar unha moza nos Sanfermíns hai 5 anos. A Manada sempre negou os feitos, ata hoxe. Un dos seus membros, José Ángel Prenda, admitiu por primeira vez esa violación e pediulle perdón á vítima. Fixo nunha carta aos xuíces e solicita que a incorporen ao seu expediente. Pedir perdón de feito podería axudalo a acceder aos permisos unha vez que xa cumpriu a cuarta parte da condena. En canto á situación na Palma, acabamos de saber que un terremoto de 4,3 graus sacudiu a illa e o tremor máis intenso dende que comezou a erupción. E a nube de cinza obrigou hoxe a suspender o tráfico no aeroporto. A lava segue saindo moi líquida, pero transcorre en superficie por unha única coada, o que de momento evita que se produzan novos danos en terreos, cultivos ou en vivendas. En Galicia hai unha cidade que ten o récord de coches por habitante de toda España. Por cada 2 veciños hai un automóvil. Ímolos deixar uns minutos coa intriga e sen confirmalles que cidade é, pero adiantámoslles un par de pistas, a ver se acertan. No es una ciudad para andar en moto, que es una ciudad moi lluviosa. Moita población e o que conlleva os coches, claro. El transporte público es difícil porque pierdes el bus y ya tienes que esperar 1 hora para que llegue el otro. E din os produtores que os anos impares son mellores para a colleita de mazá. Estamos na época propia desta froita e no ano 21, impar. Así que fomos ata Chantada, en Lugo. Alí está a maior fábrica de sidra de toda Galicia. Veremos como se fai esta bebida cos milleiros de toneladas de mazás que reciben estas semanas das 4 provincias galegas. E bo tempo para recoller mazás ou para facer case calquera cousa ao aire libre. O ambiente é seco e solleiro en toda a comunidade, as temperaturas aínda van subir un chisco máis e o vento sopra moi frouxo.